O PP provincial anunciou esta mañá que ten presentada unha moción para o próximo pleno da Deputación na que solicita a creación dunha comisión informativa especial na que se investiguen e avalíen as razóns das demandas que distintos concellos da provincia están a presentar contra a institución. Esta comisión debería informar ademais sobre a evolución de cada demanda. Que solicitamos unha comisión informativa para estudiar que se investigue por que motivo hai tantos concellos que están denunciando ese plan que sacou a Diputación de Pontevedra, no que non están de acordo pois unha gran cantidade de alcaldes da provincia de Pontevedra. Os populares lembraron que concellos como o de Sanxenxo, Alhama ou Vilanova xa presentaron denuncias nos xulgados e teñen constancia de que hai outros que tamén as están a preparar. Xa presentaron a denuncia no xulgado o Concello de Sanxenxo, o Concello de Vilanova, o Concello de Alhama, e temos coñecemento de que hai outros alcaldes que están tramitando xa e preparando denuncia nos xulgados. Estes alcaldes ven vulnerados os dereitos dos seus veciños e nos parece moi serio, moi grave que se ten a presentar pois tantas demandas que, insisto, unha vez máis, nunca se dou tanta controversia na presentación e na execución dun plan desde a Deputación de Pontevedra. As razóns destas denuncias son, segundo o voceiro popular, o reparto desigual e as irregularidades cometidas no plan concellos. Hai alcaldes que denuncian desvíos de fondos dos seus concellos a outros concellos. Hai alcaldes e alcaldesas que denuncian que existe posible corrupción na Diputación. Hai alcaldes que están dicindo que existen problemas á hora de asignar os fondos. E despois hai un feito que é unha realidade que máis do 70% deses fondos foron destinados a concellos gobernados polo Partido Socialista e polo BNG. Para os populares, que esta moción non se levase a debate do Pleno sería mostra dunha falta de transparencia por parte do Goberno provincial. Porque non entenderíamos que esta moción non se levara a debate, porque sería un claro exemplo do que sería o ocultismo e a falta de democracia que existe na Deputación. O Pleno da Deputación celebrarase o vindeiro venres 26 de outubro.